En vida a Santiago, Santi, Muchas gracias. Víctor Lomba e José Manuel Rey, que son organizador do evento, o presidente do Estradense de Veteranos. Se é algo bo, non é nestes tempos que estamos a vivir de crisis, é ver como asociacións e un grupo de amigos, como podemos chamar, pois se solidaricen un pouco con todas as familias e persoas que están pasando nestes momentos de crisis apuros, tanto económicos como de necesidades básicas para poder levar día a día. Desde aquí, desde a Concellería de Cultura, parabéns, por tanto, aos responsables deste evento, aos organizadores deste evento. En principio, contarvos que os Estradense Veteranos ten casi 39 anos de vida. Por lo tanto, é unha parte do Estradense, sí. Ten cousas moi bonitas dos veteranos. Temos moitísimas fichas desde os primeiros veteranos que houve, non? Hai fotos de fai 39 anos. Eu mandeille que trouxera esta foto por si a queredes ver, porque é a foto de Alfonso Varela de cando foi veterano. Ten unha cara de neno, porque veterano antes erase aos 28 anos en Santiago, en Pontevedra era aos 30. É a ficha, o sea, en tamaño grande é a ficha de Alfonso, non? Mira, a propia ficha esta